E a carreira foi para ali, que era o Carreiro. Era a carreira casada para ali. Era a querida do Demo do Castelo, do Bento. Mira, entonces nas fiadas non máis que fiaba a dona da casa, non? A outras mulleres iban a mocear ali e a facer a Tiña unha política. Claro, e despois os homens iban ali. Cando había mulleres, os homens. Claro, Sen Deus. Pero só fiaba a dona da casa. A máis chegaba algo que te axudaba para empezar, e depois empezaba o chiste e a coña. Eu pensaba que iban todos a aprender a fiar. Eu entendo que iban fiar todas, cada unha a súa lana. Claro que va, iban a fauliar. Eu na miña edaxa chamábamos de fiada, pero era de... Chamava de fiada, pero Era de chamava de assim. Na casa da Balexa, unha vez, da Balexa, da outra, da carreira, atrancámos a porta para que non puderan salir para fora, facendo barullo por ali e tal, e entón na carreira quiso salir e non podía, non se podía abrir a porta, estaba trancada por fora. Entón a ventana do retireiro era unha ventana de corredera, que corría a parte de baixo para arriba, acordaba daquela ventaninha de corredera. E ela quiso salir para fora, para trancada a porta. Pero se abría que a cabeza para fora, vían os pus que estaban dentro. Ai, claro. E entón que fixe a muller? Saliu as patas para fora e a cabeza para dentro. Non contou que estábamos nós os gamberos por fora. Pero estábamos os gamberos por fora. E cando estaba medio corpo para fora e medio corpo para dentro, baixámos e a ventana. Aí, encima, e daqui por escadillas. Ai, por favor. Un levantaban as patas e outras as soltas, levou máis delas que Dios. Levou máis delas que Dios. Pero vos de que terra sos? Era a división que había. Non había televisión, non había luz eléctrica, non había nada. Non había nada. E as festas, polas festas, até era a noite da noite, o que pensa que con candil de asa ou con aquele que festa podía haber, non? Catro reiteiros, empezaban a hostias un por outro, Había moito medo tamén, Medo. moita oscuridade. Sí, bueno. Ai, eu